Nos concellos de Pontevedra, Poio e Barro preséntanse un total de 17 candidaturas. Na capital de provincia, a veciñanza poderá escoller entre 9 papeletas. O BNG aspira a manter a alcaldía de Miguel Anxo Fernández Lores, que no 2019 con 11 edís quedou a 2 da maioría absoluta. Os nacionalistas gobernaron co Partido Socialista, que este 2023 estrea candidato con Iván Puentes, e agardan mellorar os 4 concelleiros que teñen na actualidade. Como alcaldable do PP repite Rafa Domínguez, que no 2019 conseguiu 9 edís. Volve presentarse Ciudadanos, que intentará recuperar con David Díaz un posto no pleno. Vox, liderado por José Manuel Torres, pelexará unha vez máis para entrar na corporación. Ademais, 4 partidos aparecen no escenario político. Son Espazo Común, encabezado por María Rey, Pontevedra Alternativa con Carlos Fontán, Podemos, que se presenta en solitario liderado por María Luisa Lores, e PACMA con Alberto de Salazar. En Poio, sábese que a alcaldía estará ocupada por unha nova cara tras a anunciada marcha do nacionalista Luciano Sobral. Marga Caldas é a súa sucesora, que intentará manter a alcaldía pro BNG. Os 5 concelleiros que conseguiron no 2019 permitíronlles gobernar cos 3 do Partido Socialista, formación que tamén estrea alcaldable. Gregorio Agís toma o relevo de Chelo Besada. Pola súa banda, Ángel Moldes do Partido Popular agarda conseguir a maioría absoluta que lle permita gobernar Poio. Quedou a un concelleiro nas anteriores eleccións. A cuarta forza que entra en liza é Movemento por Poio. Volven presentarse desta volta con Borja Burgos como alcaldable. En Barro, o BNG intentará manter a maioría absoluta que Xosé Manuel Fernández Abraldes conseguiu no 2019 con 6 concelleiros. José San Martín repite tamén como alcaldable do PSOE, disposto a mellorar o resultado das anteriores eleccións nas que quedaron con tan só un edil. Quen estrea candidato é o Partido Popular. Preséntase con Eduardo Ruadas á fronte, co que aspiran a recuperar a alcaldía. Como novidade, Xuntos por Barro, formación que naceu tras a marcha de José Antonio Landín do PP. O propio Landín encabeza a candidatura.